Non houbo pacto. Estados Unidos e Irán péchanse en acordo tras 21 horas de negociacións. Con todo, deixan aberta a porta ao diálogo tras acusacións mutuas de non respectar liñas vermellas. Teherán advirte, a situación no Estreito de Hormuz non se cambiará se Washington non acepta un acordo. Boas tardes. O estancamento nas negociacións ten tamén consecuencias económicas. Os combustibles seguen moi elevados, mesmo o diésel rozando os 2 euros litro. E isto fai que os viaxeiros busquen alternativas. Un dato, en Galicia duplicáronse os usuarios de bus. Demetrio Morenza. Si, é unha escalada de prezos dos combustibles que afecta tamén ás coñecidas como gasolineras low cost, onde tamén encher o depósito sale caro. Así que economizar hoxe hasta aí difícil, vista a escalada de prezos nos combustibles. Arranca a temporada de comuñóns. Celebrar este evento supón un desembolso moi variable, segundo o que queiramos. De media, para unha celebración de 50 persoas, os prezos oscilan entre os 3.200 e os 16.000 euros. O banquete e o traxe é o que máis custa. Sí que se gasta máis ou se invirte máis en ela. Nos témolos desde 150 euros a, en 2000, claro, depende un pouco que se queira gastar. Un menú infantil a partir de unos 30 euros e os adultos a partir de unos 80 euros. Esta que ven é a mellor vaca frisona de Galicia. Elixírona entre varias no marco da mostra Exposición de Muimenta que atrae a gandeiros e artesáns para pôr en valor o seu traballo diario. Hai concursos de gando, poxas e talleres. Unha cita imprescindible para o sector agrogandeiro en Cospeito. É como un atleta de alto rendimento e está con alimentación moi cuidada. La verdad é que me gusta bastante a xenética, criar as miñas propias xatas, traelas e demostrar o que crío e o esforzo que ten todo detrás. Gústame todo, que hai moita maquinaria e grande ademais. E non sería por non avisar. Esta mañá temperaturas de inverno que nos volveron coller desprevidos despois de días de sol e temperaturas case de verán. Hoxe, a mínima rexistrarona na comarca da Limia, en Ourense. Marcaba o mercurio a primeiras horas da mañá menos 5,2 graus. Tamén volveu nevar nas cotas máis altas. Pero tranquilos, porque esta situación non durará moito. A Big Bike celebra o seu 25 aniversario por todo o alto, con case 8.500 corredores inscritos. Unha proba consolidada no calendario deportivo galego que volveu unir Vigo e Baiona nun percorrido marcado polo bo ambiente e esforzo. Non faltaron nin o público nin as ganas de superación. Con nervios, porque está deseando que lleguen, pero bien. Muy bonitos, verlos ahí, correr y los de Discamino, darlo todo. Es lo más bonito. Que tal? Boas tardes. Finalmente non houbo acordo. Tras 21 horas de negociacións, os Estados Unidos e Irán fracasaron nas conversas de paz. Os interlocutores interromperon de madrugada as negociacións en Islamabad, pero non dan por roto definitivamente o diálogo. Washington e Teherán acúsanse mutuamente do fracaso das negociacións. O vicepresidente J.D. Vance regresaba a casa sen alcanzar un acordo con Irán, pero sen unha ruptura definitiva de diálogo. Despois de 21 horas de conversas pola paz entre os Estados Unidos e Irán, coa mediación de Pakistán, o vicepresidente Vance levantouse da mesa de negociacións. Dixo de madrugada que a República Islámica non aceptou as liñas vermellas marcadas pola Casa Branca, especialmente no referente ao armamento nuclear e o tránsito polo Estreito de Hormuz. The simple fact is that we need to see an affirmative commitment that they will not seek a nuclear weapon and they will not seek the tools that would enable them to quickly achieve a nuclear weapon. A pesar da falta de entendemento, o estadounidense asegurou que deixaron enriba da mesa unha oferta final e definitiva sen dar por roto o diálogo e deixando a porta aberta a un entendemento. Irán, pola súa banda, atribúe o bloqueo nas conversas ás exixencias pouco razoables de Washington e asegurou nun comunicado que non esquece as traizóns dos Estados Unidos nin os crimes atroces cometidos por eles e por Israel.
Unha das disputas entre os Estados Unidos e Irán foi a insistencia de Teherán de incluir o Líbano no acordo de alto fogo, mentres que Israel rexeita poñer fin aos seus ataques a este país. O fracaso das negociacións en Islamabad deixa en entredito un fráxil alto fogo de 2 semanas e xera preocupación por unha posible reanudación das hostilidades na rexión. E a guerra ten consecuencias nos nosos petos. De feito, mirar os paneis de prezos da gasolineira estáse volvendo case rutina. Dende o inicio da guerra, os combustibles non deixan de subir, rozando mesmo os 2 euros por litro, a pesar das medidas. Demetrio Morenza, encher o depósito así é cada vez máis difícil. Sí, incluso cando se queda a forrar sale caro, indo aos recursos máis económicos, como é o caso das gasolineras low cost na que nos atopamos, onde tamén se resinten eses prezos a alza que continúan subindo. Agora mesmo, de media, o precio do diésel en Galicia nunha gasolineira estándar anda alrededor dos 1,90 € e a gasolina alrededor dos 1,55 €. Unhos prezos que de momento non dan tregua, que continúan a alza, así que hoxe, sí, encher o depósito cada vez se pon máis complicado para as familias. Os prezos do combustible seguen sen dar descanso aos petos dos condutores e o prezo medio sigue alto con respecto aos custos de antes de que comezara o conflito en Oriente Medio. Segundo datos do Ministerio para a Transición Ecolóxica, en Galicia o prezo medio da gasolina é de 1,54 € o litro, bastante máis pro diésel, que está a 1,88 € o litro, cas axudas do goberno incluídas. Nesta última semana a gasolina abaratouse 2 céntimos, pero o gasóleo encareceuse 5. Fastidiado, cada vez suben máis. O gasoil subiu, baixa lá, pero aquí sube. É unha cosa que non se entende. No meu caso, teño algúns camións, teño maquinaria, e a verdade é que supón un incremento a final de mes, pois non sei ahora mesmo o porcentaje, pero se viña gastando sobre 6.000 €, por exemplo, en camións de combustible, este mes se me viñeron casi 9.000. Os prezos recollidos dependen da estación de servizo e da súa ubicación, xa que hai variacións significativas. As estacións de servizo que a gasolina máis barata aparecen na cidade da Coruña, mentres que o diésel a menos prezo aparece nunha gasolineira de Vilagarcía de Arousa. Con todos os usuarios empregan todos os descontos a súa disposición para tentar aforrar a factura. Generalmente el fin de semana o así, algunas gasolineras dan, no sé, llenando el depósito, un descuento para el próximo repostaje. A veces, pois, mírase de ir aos sitios de facer mellor a ruta para aproveitar un pouco. Antes, ao mellor, pois, vou aquí, vou ali, pero gestionas un pouco máis a hora de moverse, eso sí. Os usuarios temen que os prezos sigan a subirse e o conflito en Oriente continúa. E hoxe, finalmente, non vai sair a frotilla dende Barcelona cara a Gaza, tal e como tiñan previsto, esquivando o cerco israelí. Anunciárono en rolda de prensa. Aseguran que van zarpar, pero cara a outro porto da cidade de Condal porque o tempo non o permite. Iso sí, agardan que o martes xa poidan facelo. Aseguran que teñen todo preparado. De Barcelona sairán 40 barcos con 300 persoas. Agardan reunir 1 milleiro de activistas polo camiño. Unha segunda expedición de Global Summit Flotilla 8 meses despois e que chega nun momento de fortes tensións diplomáticas entre España e Israel. E no plano internacional, Hungría vota hoxe o seu futuro. Dende as 6 da mañá ata as 7 da tarde, os electores poden elixir quen os gobernará durante os próximos anos. O dato de participación está sendo histórico. Deciden entre 2 opcións. Se continúan confiando en Orbán despois de 16 anos no cargo e que basou a súa campaña nas críticas á Unión Europea, ou se apoian o opositor, o disidente Magyar, que protagonizou unha campaña máis pegada aos problemas dos húngaros. As sondaxes dano como gañadores en opcións no Parlamento para a esquerda. Haberá que acardar ás 10 da noite para coñecer os primeiros datos oficiais. E o Perú celebra tamén eleccións xerais e xa abriron os locais electorais. Algo máis de 27 millóns de peruanos están chamados ás urnas para elixir as autoridades nacionais tras 10 anos de sucesivas crises políticas con 8 presidentes distintos. Por primeira vez en máis de 30 anos, o Perú volverá a ter un parlamento bicameral coa restitución do Senado. O candidato Ricardo Belmont, que se define como humanista e non ten unha tendencia política definida, e a líder da dereita, Keiko Fujimori, empatan en intención de voto nas últimas sondaxes realizadas antes da primeira volta deste domingo.
Despois de 10 días, os astronautas do Artemis 2 puideron contarlle ao mundo a súa experiencia no espazo, como se ve a Terra a máis de 321.000 kilómetros no medio da negrura e como esta aventura marcará as súas vidas e quedará na historia das misións espaciais. Así chegaba a tripulación do Artemis 2 ao Centro Espacial Johnson en Houston. O recoñecemento da súa histórica viaxe de 10 días ao redor da Lúa quedou patente na recepción. Os astronautas Rick Wiseman, Victor Glover e Christina Koch da NASA e Jeremy Hansen da Axencia Espacial Canadiana relataban o vivido. Hai 24 horas, a Terra era así de grande desde a ventá, dixo Wiseman, e agora estamos de volta. Antes de lanzar, un sente que é o maior soño na Terra, pero cando estás aí fora, só queres volver coa familia e os amigos. Máis grande que o meu desafío de intentar describir o que vimos é a gratitude por ver o que vimos e facer estar con quen estiven. É demasiado grande para que caiba nun só corpo, dixo Victor Glover, o piloto. A especialista da misión, Christina Koch, recoñeceu que o máis sorprendente non foi ver a Terra diminuta, senón toda a escuridade que a rodeaba. Hai unha cousa nova que sei, dixo, é esta, planeta Terra. Vostedes son unha tripulación. Para finalizar, o outro especialista, Jeremy Hansen, deixou unha suxestión para todos. Cando miran arriba non nos están mirando a nós, dixo. Somos un espello que os reflicte a vostedes, e se lles gusta o que ven, entón miren un pouco máis fondo. Isto son vostedes. En a páxina política, o Partido Popular insiste en que é preciso un cambio de goberno, sobre todo a raíz das declaracións escoitadas esta semana no Tribunal Supremo polo caso Coldo. Os populares piden responsabilidades políticas e xa non só o presidente do goberno. Y no solo exigimos responsabilidades políticas al presidente del gobierno y a su partido, sino que exigimos que se asuman responsabilidades políticas a los socios del sanchismo, a todos estos que están callados y escondidos, que ante el espectáculo que estamos viendo, las confesiones y las declaraciones que se están llevando a cabo en sede judicial, callan y otorgan. E Álvaro Sánchez Cotrina é o novo secretario xeral do PSOE de Extremadura. O líder do PSOE de Cáceres impúxose con máis do 58% dos apoios a Soraya Vega, deputada por Badaxoz nas primarias do partido. Máis de 9.000 militantes estaban chamados a votar. Cotrina será o sucesor de Miguel Ángel Gallardo, que dimitiu tras os malos resultados obtidos nas pasadas eleccións do 21 de decembro. En San Cibrao das Viñas, en Ourense, un home de 62 anos perdeu a vida tras sufrir un accidente co seu vehículo. Saiu da vía ao impactar contra unha glorieta e acabou emborcado na N525, a altura de Noalla. O aviso deuno de forma automática o sistema de emerxencias dun smartphone alrededor das 6:20 da mañá. Tras ser escarcelados polos bombeiros, os servizos sanitarios só puideron confirmar o fallecemento do único ocupante do turismo. A Audiencia Provincial da Coruña exonera de culpa penal o CEIP Fogar de Carballo pola morte dun alumno de 14 anos, ocorrida no 2021, no encoro de Fervenza, en Mazaricos. Sucedeu durante unhas actividades extraescolares de fin de curso. Os maxistrados rexeitaron que se investiguen o director do centro e os responsables da excursión. Avalan así a tese da Fiscalía, que di que existen indicios de responsabilidade da empresa que coordinaba as actividades. Unha persecución policial na localidade valenciana de Alacuás remata co coche oficial empotrado e incendiado no garaxe dunha vivenda. Unha muller con mobilidade reducida tivo que ser evacuada e trasladada ao hospital. Os servizos de emerxencia tamén tiveron que atender os axentes que ían no interior do vehículo. A muller está fora de perigo. E a Garda Civil detivo na Rioxa a un home de 67 anos que fuxira de Alemanha tras ser acusado de 6 delitos de agresión sexual e lesións á neta da súa parella, unha menor de 10 anos. O sospeitoso ocultábase nunha casa de campo illada onde foi localizado grazas ao uso de drons. Durante o arresto, os axentes incautaron 2 móviles e 33 DVDs con posible material pedófilo. O detido xa pasou a disposición da Audiencia Nacional para ser entregado á xustiza alemá.
Blindar a saúde e o benestar dos nenos e dos adolescentes sen illalos totalmente do mundo digital é unha preocupación compartida pola maioría das familias. O psicólogo Alberto Solcer expuxo en Cedeira algunhas ferramentas para xestionar o uso que fan os menores das pantallas. Límites claros, supervisión e acompañamento son as claves. Coñecemos a regra do ouro para minimizar os riscos asociados ao uso das pantallas na infancia e na adolescencia. Canto máis tarde e menos, mellor. Cuanto más consigamos retrasar y cuanto menos uso hagamos de ciertas herramientas, mucho mejor. No pretendemos vivir una sociedad aislada de avances digitales, faltaría más, son necesarios e imprescindibles, pero tenemos que retrasarlos y minimizar el tiempo de uso. Eso, junto con un acompañamiento, es decir, estar presentes y acompañar a nuestras criaturas en su uso, minimiza prácticamente todos los indicadores de riesgo que tenemos. A estas alturas, ninguén cuestiona que a exposición temperá e excesiva ás pantallas non é inocua. Na primeira infancia afecta ao desenvolvemento cognitivo. Na adolescencia impacta en todas as áreas de forma significativa na saúde mental. Alberto Soler insiste, a educación digital obriga a fixar límites claros, pero tamén a ofrecer modelos familiares coherentes. Lo más importante es que haya una coherencia familiar, que madres y padres pues, puedan servir de ejemplo con el uso que ellos también hacen de estas tecnologías. No prohibir o limitar, porque sí, el uso, sino conseguir que el uso que hacemos tenga un sentido. Advirte de que empregar os dispositivos como premio ou como castigo é unha estrategia perigosa que pode virar na nosa contra. O papel das nais e dos pais é fundamental, sí, pero as familias non poden actuar soas. Lo que es necesario es un marco regulatorio que acompañe a las decisiones de salud. Esto es, que proteja a los menores y las menores de aquellas conductas o aquellos impactos que pueden ser negativos para su salud. Y eso las familias no lo pueden hacer solas. O psicólogo e divulgador Alberto Soler falou sobre como xestionar o uso que fan os menores das ferramentas digitais nunha conferencia organizada polo Concello no Auditorio Municipal de Cedeira. Despois da Semana Santa comeza a conta atrás para as comuñóns. Así que os vindeiros meses van estar cheos de preparativos. Os últimos datos da Igrexa Galega falan de máis de 9.500 primeiras comuñóns no 2023, hai 3 anos. Daquela de media custaba máis de 4.000 euros entre traxes, banquetes e demais. E se lles parece moito, xa lles adiantamos que o prezo non deixou de subir e hoxe organizar este día é case como preparar unha pequena boda. O menú, os agasallos e agora tamén extras, como a animación ou a música, fan que o presuposto se dispare. Iria Soengas. Si, celebrar unha comuñón custa este ano uns 6.800 euros de media, un 21% máis co ano pasado, segundo un estudo da Asociación Española de Consumidores. O abano de gasto vai dende os 3.200 ata os case 16.000 para unha celebración de 50 persoas. O banquete ou traxes como estes son os que concentran a maior parte de gastos, pero aínda se suman outros gastos complementarios como poden ser os recordatorios, as fotos ou a animación para os nenos. Dende a Asociación de Consumidores achegan algúns consellos para reducir este gasto, como limitar o número de convidados, usar traxes prestados ou buscar menús máis económicos. Arrinca a temporada de comuñóns e moitas familias preparan un importante desembolso para facerlle fronte a unha celebración que se encareceu un 21% con respecto do ano pasado. Si, síguese celebrando, si que hai menos nenos, polo tanto hai menos comunións, pero as que hai sí que se gasta máis ou se invirte máis en ela. Un dos principais gastos é o traxe. As tendencias foron mudando cos anos cara a prendas máis cómodas e con tecidos naturais. E en canto aos prezos, hainos para todos os petos. A ver, nos témolos desde 150 euros a, bueno, en 2.000, claro, depende un pouco que se queira gastar, depende tamén a firma da propia prenda, vale? Hai un abanico moi grande. O banquete é, sen dúbida, o gasto principal, con opcións que inclúen aperitivo e un menú especial para os nenos. Efectivamente, nós xa incluímos neste precio, aparte do parque infantil interior e o exterior, pois un enxable de agua, non, para que podan disfrutar, e cañón de espuma, non? O sea que a maiores de todo eso son máis cousas queren, non? Pero o banquete non é abondo, cada vez son máis os que contratan hinchables, magos, animadores, todo tipo de actividades para garantir a diversión dos pequenos. Pois eso, pois menú infantil a partir de uns 30 euros e os adultos a partir de uns 80 euros. Estaríamos aí, para ir para arriba, efectivamente, de aí para arriba. E aínda hai que sumarlle a conta final os recordatorios, as fotos, o peiteado. Segundo un estudo da Asociación Española de Consumidores, o gasto medio das comuñóns este ano será de uns 6.800 euros.
Houve que sacar o armario de inverno outra vez, non se sabe cando cambiar a cada roupa. Parece que congela un. Pois xo notaron, baixaron en moito as temperaturas estes días con respecto ao pasado venres, por exemplo, cando semellaba que chegara o verán. E ollo, porque esta noite os termómetros quedaron baixo cero en varias localidades. Laura Álvarez. Si, unha delas é esta, Xinzo de Limia, que houbo esta noite 2 graus negativos, a mesma temperatura que no Rodicio, Baltar ou en Bernadoiro, por exemplo. En Calvos de Randín e Cabeza de Manzaneda as temperaturas descenderon ata os 5 graus e medio baixo cero. Moito frío esta noite, en contraste ademais coas altas temperaturas registradas hai apenas 2 días e que semellaban abrir a porta case o verán. Pero certo é que para iso aínda queda, así que mellor non deixar moi lonxe polo de agora a roupa de abrigo. Os termómetros dan conta dende primeira hora da baixa das temperaturas e tampouco é que mellorara moito avanzada mañá. Sale un da casa, pois, na máis salir xa é terrible xa. A ver que andamos todos... Con varias capas. Claro, varias capas, porque e así isto parece que congela un. Ayer estábamos casi manga corta arriba e abaixo, hoxe houve que botar malo xa de chaqueta, a verdade que sí, bastante, 10 grados por menos. Baixo cero quedaron esta noite en moitas localidades da provincia de Ourense. En Calvos de Randín e Manzaneda chegaron case aos 6 graus negativos. Semella que quedou mellor noite aquí en Xinzo de Limia, onde mal e a todo houbo 2 graus baixo cero. Houve que sacar o armario de inverno outra vez, non se sabe cando cambiar a cada roupa. O viernes estuvo unha tarde increíble e de repente baixou todo. Tiñamos unha ilusión que caíu totalmente. As mínimas tamén se deixaron notar en Ourense ou Lalín, por exemplo, onde quedaron case nos 0 graus. Un baixo cero houbo en Lugo e con dificultade superaron os 2 en Compostela. Esos días atrás, sí, tuveron buenos, pero descontroláronse. Hai apenas 2 días semellaba que case chegaba o verán ou polo menos unha primavera máis que notable, pero o termómetro devolveunos a realidade. En comparación co venres, que era xa casi brao, o sea, non había comparación, que era de noite e já estábamos en manga corta, e logo levantámonos o sábado con chaqueta de pluma xa outra vez. Segundo apuntan as previsións, as temperaturas subirán algo na xornada de mañá, pero con todo, compre non deixar moi lonxe nin o paraugas nin a roupa de abrigo. Dende a Consellería do Medio Rural consideran injustificada a baixada do prezo do leite que están a ofrecer as empresas aos produtores na renovación de algúns contratos no sector lácteo. Por iso, entre outras medidas, a conselleira María José Gómez cree necesario actualizar o paquete lácteo para garantir que os gandeiros poidan cubrir custos. Por iso insistimos en que é imprescindible sentarse co Ministerio, evaluar pois a lei da cadea alimentaria, o paquete lácteo, que vemos que hai moita marxe de mellora para que os produtores non teñan que sentirse indefensos na renovación duns contratos e senón que sexan parte máis activa desa renovación. Son declaracións que a conselleira do Medio Rural fixo esta mañá na súa visita á festa de exaltación do viño da Ulla, en Vedra. María José Gómez destacou a importancia de apostar polos nosos produtos como viño, de promocionalos dentro e fora das nosas fronteiras para apoiar así os produtores que son os que sosteñen o noso territorio. Calquera festa é boa para poñer en valor a excelente calidade dos produtos que temos en Galicia, eses produtos que, como dicimos sempre, son os mellores representantes da Galicia, calidade pola que se nos recoñece aquí, pero tamén fora, e o viño da Ulla é un deses expoñentes, non dentro da DO Rías Baixas. As xornadas de exaltación do viño da Ulla buscan dar a coñecer os caldos que se producen nesta zona da ribeira do río Ulla, próxima a Santiago. O verdadeiro protagonista da festa é o viño. Temos as 13 adegas participantes que na mostra, cada un na súa casetiña, podemos probar varios viños e ademais todos da denominación de orixe Rías Baixas, su zona da ribeira da Ulla, uns viños moi ricos, moi especiales e todos con cada un con matices distintos, así que a probar cantos máis mellor, pero con sentidiño.
No campo da Festa de Vedra, as 13 adegas da subzona ofrecen a proba de todas as variedades de viño que elaboran, entre as que predomina o albariño. A entrada na denominación do orixe Rías Baixas no ano 2000 marcou un antes e un despois. Foi un orgullo e un éxito desde ese ano, desde o ano 2000, crecendo, medrando, facendo unha produción máis grande, pero sobre todo máis controlada, de maior calidade e que teña unha repercusión como algo especial e propio. A subzona do Ulla é unha das subzonas menos afamadas das Rías Baixas, pero cada vez vai collendo máis popularidade porque van recoñecendo máis os viños desta zona. Degustacións de produtos da gastronomía da zona, artesanía, música e mesmo unha ruta de coches antigos completan o programa do Día Grande do Viño da Ulla. E falando do rural, hoxe desenvolvese en Cospeito a mostra exposición de Muimenta, máis coñecida como Moexmo, cun programa ben completo. Noelia Casariego. Si, a Moexmo é a feira por excelencia do sector agrogandeiro en Lugo. Estamos na zona de exhibición da maquinaria agrícola que máis público atrae, que veñen a coñecer os últimos modelos en tractores, en apeiros de labranza, unha feira que este ano bateu todas as marcas. Hai presentes unha veintena de ganderías que exhiben uns 140 animais. Aquí celébrase o único concurso galego de gando frisón e outro dos que atrae máis público é o de xoves manexadores, onde podemos ver as futuras promesas da gandería local e as súas destrezas no manexo do gando. A mostra exposición de Muimenta tiña esta mañá dúas actividades destacadas, a poxa de gando selecto e o concurso de manexo para xente nova. Alejandra, de 8 anos, é unha das participantes máis novas. Leva concursando desde que tiña 3. Me gusta moito elexir as vacas, preparalas, pelalas, bañalas e despois pasealas. Que me gusta bastante a xenética, criar as miñas propias xatas, traelas e demostrar o que crío e o esforzo que ten todo detrás, pero a verdade é que pelar tamén me gusta algo, pero manexar aínda máis. Meu pai leva, en plan, sempre estuvo aquí, entón eu desde moi pequena levo manexando sempre. Este sábado celebraba o seu concurso de gando frisón. Gañouno esta vaca, chámase Barney e é dunha granxa de Santa Comba. Este animal que gañou onte pois ten 4 anos e leva separada do resto, con alimentación especial e con outros cuidados, pois leva 3 anos xa con nesa preparación. É como un atleta de alto rendimento e está pois eso, con alimentación moi cuidada. A Moexmo alcanzou este ano o seu récord de participación con 19 ganderías inscritas e 142 animais. Desde hai xa 42 anos é unha das citas destacadas no calendario de feiras agrogandeiras en Galicia. Precisamente, a secretaria xeral do Partido Popular visitou esta mañá o recinto de Moexmo. Aquí, Paula Prado, quixo salentar o traballo do PP en defensa do sector gandeiro galego, loitando por esas cláusulas de salvagarda no Tratado do Mercosur e porque os gandeiros reciban un prezo xusto polo leite. Nos no debate do Estado de Autonomía tamén presentamos medidas nese ámbito como son a de protexer aos nosos gandeiros e que o custo do leite que se blinde e prorroguen eses contratos, que se fagan as medidas axeitadas para que os gandeiros non perdan capacidade económica. E a Big Bay fai 25 anos e consolidase como unha carreira referente que tira mesmo do turismo. Este ano houbo case 8.500 corredores inscritos. Raquel Gandoi. Ata aquí, ata esta meta situada en Baiona, dende hai xa 25 anos, chegaron os primeiros corredores. Gañou Jorge Puy, os que viñan facer unha boa marca deportiva, pero tras deles corrían todos os amateurs, esos corredores aficionados que teñen como obxectivo rematar a carreira, acabar os 21 kilómetros e disfrutar moito, porque esta medio maratón ten a fama de ser unha das de mellores vistas do mundo, coas cíes a un simple xiro de pescozo e sen grandes costas. As cifras este ano son de vértigo, 8.450 corredores inscritos de 48 nacionalidades e moitos espectadores á beira de todo o traxecto de Vigo a Iona, pasando por Nigrán.
Cifra récord de participación cuns 8.500 corredores inscritos no aniversario de prata nos 25 anos desta Big Bay. O percorrido de 21 kilómetros atravesa 3 concellos, Vigo, dende Samil, Nigrán e Baiona. Contan os runners que a pesares dos pequenos desniveis, a pesares do esforzo nas pernas e na cabeza, sempre hai tempo para ollar cara ao mar e incluso ver as cíes. Foi uma prova muito dura, mas é uma prova muito bonita, percorre a costa toda, acho que vale a pena e para o ano vou repetir. Dá un poquinho para todo, con estas vistas hai que mirar, hai que disfrutar do que temos. Bueno, hay momentos que iba a lo mío, pero otras veces iba viendo el mar y la costa, muy bonito. Cansada, mas bem. Como disse, era um objetivo fazer a minha primeira maratona antes dos 40 anos. Pero eu sigo mantendo-me aí con a filosofía, con cabeza e tal, e terminoas. Non é o tempo que me gustaría facelo, pero os anos pasan e non pasan en balde. E na meta, os familiares dos participantes apoian con forza. Uns cumpren anos e celebran o correndo, outros reciben os seus con pancartas de apoio, porque unha proba como esta ten actores principais e secundarios. Vamos, Peino, ya lo tienes, cariño. Bien, con nervios, porque estás deseando que lleguen. Moi ben, a verdad, moi a gusto, moi tranquila, disfrutando en todo momento, a verdad. Pois a min esta vez que me tocou quedar aquí, pois tamén se vive ben desde este lado, apoiando, sí señor. Nada mal, estamos en forma total. Está en forma, está. Es su primera vez, pero está muy bien. Una maravilla. Cuando en la carrera vienes diciendo no hago más, pero al acabar dices, para el año vuelvo. Porque arestora xa comeza a Big Bay do 2027, a que fará as 26 edicións. Pois rematan os Días Europeos da Artesanía despois de máis dun cento de actividades de divulgación e creación de produtos feitos a man. E nos achegámonos á Casa Rondante, en Vigo, un escaparate creativo para persoas con parálise cerebral e outros artesáns que tamén dan a coñecer aquí o seu traballo. Os Días Europeos da Artesanía trouxeron á Casa Rodante unha programación especial de obradoiros abertos á cidadanía, mostras de creación e divulgación do traballo feito a man. Fixemos unhas visitas aos nosos talleres de onde elaboramos os produtos da nosa marca. Fixemos tamén un obradoiro de gravado con metacrilato, bastante complexo, pero moi interesante, a xente gustoulle un montón. Tivemos cestería tamén, fixemos unhas pequenas patelas, que xa que estamos aquí ao lado do mar, pois como que lle pegaba moito. Foron horas para que cada quen sentase diante dun proxecto téxtil, de bimbios ou de papel, e que fose facendo seu un produto que non ten outro igual. Eu penso que dende que estamos aquí, xa vai facer 3 anos, dámonos conta de que existe unha necesidade real, a xente bota en falta un espacio no que pararse. E a artesanía é a excusa perfecta. Facer exercicio moi bo, pero o traballo manual tamén estimulamos a mente e ao mesmo tempo vamos adquirindo habilidades que nos permiten que despois nos sexa máis doado do desenvolvernos no noso día a día tamén. A creatividade a través da artesanía é un camiño que vai como nunha dirección doble, porque ti faz algo, pero ese algo tamén che está dando a ti un aporte, non? Na Casa Rodante hai 32 creadoras, cada unha co seu xeito de facer, e van deixando pegada da súa creatividade en cada peza que se pode atopar. E hoxe é o último día para gozar do emblemático millo Corvo de Bueu. Aínda hai postos e degustacións de moitos produtos como cervexa, viño, mel ou aceites. Ademais, este ano volve o lugar no que naceu, a Andrea de Meiro. Andrea Otero, xa vemos moito ambiente. Sí, efectivamente, temos moito ambiente e son os veciños os encargados de organizar estas xornadas a través da Asociación Cultural de Meiro, que ten como obxectivo a recuperación desta variedade de millo negro, o millo corvo, que está prácticamente extinto aquí na comarca do Morrazo. Aquí nestas xornadas podemos degustar todo tipo de produtos elaborados a base da fariña deste millo, como por exemplo empanada, pan ou incluso tamén cervexa. Ademais, esta edición é moi especial porque volve ás súas orixes, volve ao rural, xa que o ano pasado se celebrou en Bueu e volve aquí porque é precisamente onde están as leiras nas que se cultiva, os hórreos nos que se garda e tamén os muiños onde se moe. Ademais, podemos destacar que aquí resaltan ese traballo no rural.
Hoxe o que estamos degustando todos os platos, que as empanadas, os ovos fritidos con pan de millo, os chourizos e logo tamén temos a cerveza con millo corvo para darlle un trago, para rematar a xornada. A xente repite, sí, sobre todo o que máis triunfa e a que máis se vende é a empanada de bacallau con pasas. Que rico. Ben, Vigo acolle esta fin de semana o encontro da Asociación Galega de Construción de Instrumentos Musicais. En Galicia funcionan agora mesmo alrededor de 90 obradoiros. Dende o propio sector aseguran que a lutería galega está a vivir un momento de auxe. José Catoira é un dos luthiers que participa neste encontro organizado por Labra, a Asociación Galega de Fabricantes de Instrumentos. A súa traxectoria é un exemplo da internacionalización do sector. Empezou como luthier en Ribadavia en 1999. Agora mesmo traballa nun par de violinos fabricados con madeira de nogueira que van para o seu obradoiro de Cremona, en Italia, o lugar de maior prestixio na construción de instrumentos de música antiga. De Cremona é un centro de lutería mundial e veñen comerciantes e clientes de Asia, das Américas, de toda Europa. Xuntamos ali, normalmente o que é a última semana de setembro, que é a Feira de Mundo Música, e ali se traballa, se entregan encargas, se reciben encargas, se enseña o produto e se traballa desde ali. É un sitio moi bon para internacionalizar, Cremona. Lorena Reinaldo, especialista na construción de arpa céltica, tamén aposta polas madeiras autóctonas na construción dos seus instrumentos, unha tendencia cada vez máis estendida na lutería galega. Trato de usar madeiras do país, a poder ser, que é máis complicado sempre, porque, bueno, controlar os procesos de secado e todo, pero, bueno, dentro das miñas posibilidades trato de usar madeiras autóctonas, uso moito arce, cereixeira ou nogueira. O encontro celébrase na Escola de Artes e Oficios de Vigo, que foi centro de formación non regrada para moitos dos luthiers en activo. A aprobación esta semana dun novo título de FP especializado na construción de instrumentos ven a cubrir unha vella demanda do sector. Pois valorámoslo moi positivamente porque moitos de nós, ou penso que a maior parte, somos luthieres que nos quixemos formar como luthieres pero non viñamos dunha tradición de lutería. Entón, moitos de nós vimos no seu momento na tesitura de ter que formarnos e a veces é moi complicado atopar unha escola na que poder obter esa formación. En Galicia hai agora mesmo alrededor de 90 obradoiros de lutería, un oficio que, segundo din desde o propio sector, está a vivir un momento de efervescencia. Ata aquí este Telexornal Mediodía. Moitas grazas por acompañarnos.